Falo gallego porque desde pequenos nos pais aprendemos a falar gallego. Claro, veñen daí as tres gallegas. Non sei, o gallego é máis bravo, máis... Máis non. E o castellano moi fino. Bueno, falo gallego porque meus pais e meus abuelos toda a vida me falaron gallego e no meu entorno todo mundo me falaba gallego. Pois nós falamos gallego porque é o idioma con que medramos, o idioma con que nos criaron e non queremos que desapareza porque é parte da nosa cultura e da nosa identidade. Nós falamos gallego porque é o idioma con que mellor se pode expresar os sentimentos dos gallegos e máis como viven. En outro idioma, por exemplo, o castellano, perdemos moitísimas dos detalles que podes expresar con gallego. A miña palabra favorita é fútbol. A miña palabra favorita é caramuxo. A miña palabra favorita é caramuxo. Pois a miña palabra favorita é percebe. Paella. A miña palabra favorita é chicha. A miña palabra favorita é ombado. Pois a miña palabra favorita é esquío. A miña palabra favorita é raposo. Mala herda nunca dorme. Cando te lo gusta el toque, chuve mucho poco. Nunca chuve, pero no se campara. En San Juan, hasta niña no lleva. Si no le va, cando chove, e que entón son? Ando demo, por Ferrol. O martes, nin te cases, nin te embarques. Hasta o 40 de maio, non te quite los aire. O que non morre, aparece. Xabarín Club. Doraemon ten un peto máxico. É un gato de espada que chegou aquí. Ai, Sara, Sara miña. Ai, Sara, ti eres miña. Ai, Sara, Sarome. Ai, Sara, no corazón. A saia da Carolina ten un lagarto pinchado. Navega, navega. Niño.